Cando me poño teso, arrimas os gais ás paredes. Nese contexto tiñamos que profesionalizarnos dunha maneira efectiva, porque falábase moito da profesionalización, pero en realidade era unha formulación desiderativa. Considerábamos profesionais, pero en realidade podíamos vivir do teatro dunha maneira moi precaria. Nós o que queríamos, e o que pensábamos que era necesario, era establecer os canles necesarios para que os poderes administrativos e políticos e as administracións de todo tipo, non só a casi recén creada autonomía, sino incluso ao do Estado, as diputacións e os concellos, as locais, tiveran ferramentas de potenciación das artes escénicas en Galicia. E en ese, claro, o que sí entendíamos en que desde o principio era que o diálogo coa administración e cos poderes políticos iba a ser complicado. E que, sí, eso vimos, vamos, tiñamos algún certa experiencia, ademais, e sabíamos que eso era complicado, había que aproveitar as oportunidades, que eso non iba a ser un continuo, como é o proceso artístico de aprendizaxe, que casi é un continuo, non? Eso non iba a ser un continuo, iba a ser a saltos, e iba a ser tamén aproveitando os momentos e casi feito a toda velocidade e a traición para que non se deran conta do que se acababa de facer, non? Para crear o Centro Dramático, o detonante que Luis Álvarez Posa é nomeado director xeral de Cultura, superdirector xeral de Cultura, como decíamos nós en aquel momento, un pouco en broma. Fundamentalmente, digamos, todo nace en Ribadavia, non? É que Ribadavia é o centro neurálxico do que parten nervios, non, culturais, persoais, profesionais, ligados ao mundo do teatro e ao mundo da cultura en xeral, non? Ao mundo da cultura en xeral. Eu creo que sen Ribadavia non houbera habido, Luis Álvarez Posa nunca houbera sido director xeral de Cultura, nin a Dirección Xeral de Cultura houbera sido o que foi, non? Como unha especie de provocador de todo o que veu despois, non? Nos debates de Ribadavia e nos debates en xeral é relativamente difícil que salga unha solución concreta a un problema. Nos debates en xeral e nos de Ribadavia en particular, o que salen son os problemas, a enunciar os problemas. As solucións concretas, que normalmente son máis técnicas do que parece, aparecen en outros foros, seguramente máis reducidos e formados por xente máis especializada, digámoslo así, non? Con anterioridade ao 82, efectivamente hai unhas xornadas en Sada na que participan varias compañías e nas que se comeza pois a debatir, a falar sobre cousas que influen directamente na actividade teatral. A xuntanza de Sada do 80, esa xuntanza obedece a expresar os problemas e establecer, digamos, os mecanismos para ir buscando solucións. Aí estivemos 3 días pechados, estivemos varias compañías, as que funcionaban en aquel momento, Artello, Antroido, Troula, non sei se era Luis Xoane, Escola Dramática da Galega, pero parece Manuel Lorenzo, Miguel Pernas, que entonces estaba con Manuel Lorenzo, en fin, estivemos, as compañías de Vigo, estivo algunha compañía aficionada
o que estaban dudando entre pasar ao profesional como observadores, que foi Tagallo, a compañía de... En fin, estivemos prácticamente todos os que estábamos dando a lata en aquel momento, ¿no? Veu tamén, invitamos aos xornalistas para que deran noticia do que ali se facía, e veu tamén como observador Luis Álvarez Pousa, que entonces era o delegado da Voz de Galicia en Santiago de Compostela. E participou en todo o proceso e coñeceu todas as problemáticas que aí se estableceron. E aí en esas xornadas se fixo un repaso a toda a problemática e sobre todo que se entendía ou como se entendían que se debería desenvolver a profesionalización, é dicir, as cuestións incluso económicas. Eu recordo que hubo un momento que se falou incluso de mínimos de cachés que unha compañía debería cobrar, e de aí para adelante, o que consideraba, pero mínimos para poder atender as necesidades económicas de pagar un salario, unha seguridade social, etcétera, etcétera. É dicir, que se definiu, ou se tratou de definir desde a profesión, de como se debería entender a profesión, básicamente entendida desde o punto de vista laboral, lógicamente, hasta que función debían cumplir as institucións que existían en aquel momento. Eu recordo perfectamente que en algún momento pensamos o proceso lóxico de crear algo, de crear a primeira, digamos, unha das primeiras institucións, o proceso lóxico sería primeiro crear unha escola de arte dramático e despois, 3, 4 anos despois, cando xa houbera unha ou dúas xeracións que sarían desa escola, ou a primeira xeración, crear un centro de produción, ¿no?, institucional. Pero eu sempre defendín crear en Galicia o primeiro centro dramático e logo, un ano ou dous despois, non máis, pasaron moitísimos logo, a escola, porque pensaba que se creaba a escola primeiro, había unha xeneración que era precisamente a miña, que se quedaba sin nada, que non iban a poñerse a dar clases en unha escola porque se estaban facendo teatro profesional e tal, e que por outro lado se quedaban sin todas as posibilidades. E entonces eu decía que polas circunstancias históricas concretas do noso país, pensaba, e algúns de nós, non só eu, pero eu era moi defensor deste plantexamento, que había que crear un centro de produción para que a xeneración que xa estaba facendo teatro estaba facendo teatro de unha forma moi precaria, tivera todas as posibilidades de desenvolverse artísticamente, que técnicamente tivera todas as posibilidades. Digo que xurde a idea dun centro dramático precisamente porque se entendía que era, digamos, un instrumento ou unha institución que podería soster, polo menos inicialmente, durante unha etapa X, non? Digamos, un teatro profesional. É dicir, que podería soster tamén un pouco a profesionalidade de aqueles e daquelas que intentasen, digamos, dedicarse ao teatro como unha forma de vida. Créase a Xunta de Galicia e o primeiro goberno de Fernández Albor crea unha Consellería de Cultura. Os históricos estaban felices, porque claro, eso de ter unha Consellería de Cultura por primeira vez, para eles era realmente xa o culme, non? O culme, non? Bueno, e aí, ao frente da Consellería de Cultura, poñen a Filgueira Valverde, non? É unha imposición de Fraga directamente, non? Pasa como un ano, non? E hai un vicepresidente da Xunta que é José Luis Barreiro, e que se dá conta de que o mundo da cultura está moi lonxe, que non teñen capacidade de mediación, que non hai mediadores, que non teñen no partido mediadores, e que, bueno, é un sector máis crítico, é un sector que, bueno, unha persona como él, que ten unha formación académica, bueno, pois intelectual, etcétera, pois entende que non a poden ter ao marxe, non a poden ter ao marxe. E logo, en segundo lugar, que para esa conexión non era a persona adecuada Filgueira Valverde, non? Filgueira Valverde. O que fan é que para non cabrear a Fraga e Iribarne, porque era realmente o valedor de Filgueira, o que fixeron foi dicir, bueno, hai que reducir consellerías, entón
cae a Consellería de Cultura e todo o que é o Departamento de Cultura pasa a formar parte da Consellería de Educación. Entón que haxa unha dirección xeral que leve toda a parte de cultura, pero dentro da Consellería de Educación. Desa maneira cae Figueira Valverde e nese momento cando me buscan a unha persoa, nunca yo preguntei, pero evidentemente supoño que buscar unha persona que sin estar matriculado, non, en ningún partido con siglas, etcétera, non, que sexa coñecida, non, que teña, digamos, un contacto directo co mundo da cultura e que poida, de alguna maneira, resolvernos este oco, encher este oco que temos, non, desde o punto de vista do gobernamental, non. Eu, nese momento, aparte de ser delegado da Voz de Galicia en Santiago, que como conocín a José Luis Barreiro, que eu non o conocía de antes, non, aparte disso, eu acababa de crear no ano 79 na Voz de Galicia un suplemento de cultura, non. Ese suplemento o que fixen foi romper con esa cadencia, digamos, unívoca, non, de carácter literario, da cultura entendida solamente como libro, como literatura, e empezar a facer ver e a expoñer que tamén cultura, arqueoloxía e cultura, que arquitectura e cultura, que o teatro é cultura, que o cinema é cultura. Bueno, digamos que rompimos un pouco, bueno, empezou, digamos, a ter moito éxito, decir, bueno, o suplemento como tal. E José Luis Barreiro, digamos que seguía os medios, como é lógico, non? Naquel momento, sobre todo, en que querían, digamos, estabilizar o seu poder, non? Entón, digamos que conocíame un pouco por iso, non? Bueno, entón pareceulle que eu podría ser a persona adecuada para iso. Eu, si desde logo vou a poñer miñas condicións, de decir, bueno, vou a poñer en marcha unha política cultural, digamos, un deseño de política cultural, non quero que me poñades chatas, no momento en que vexa que non me deixades desenvolvelo, nese momento dimito e voume, non? Foi o que ocorreu, pero é certo que durante 13 meses, que foi o que estiven, agora mesmo, eu mesmo, cando fago memoria, digo, como foi posible que fixéramos tantas cousas en tan pouco tempo, non? En 13 meses, como fixemos tantas cousas? E a única resposta que me dou é que eu non estaba dedicado á política, non? Que estaba dedicado á cultura. Que, por certo, eses 20 millóns, xa desde o principio, dime conta, e aquí quen tivo un papel, por lo menos para convencerme a min, moi grande, foi Antonio Simón, que como é así de lanzado, dixome, nada, porque eu lle dixen, Antonio, estes 20 millóns chegan para producir, pero non chegan para distribuir os espectáculos, En canto se estrenen vamos a ter que pechar. Nada, tú pa'lante, que cando chegue o momento xa verás como se resolve. Joder. Digo, bueno, pa'lante, pero tal. E efectivamente, claro, es que cando tes un proxecto e se desenvolve, é moito peor deixalo caer que apoyalo, ¿no? E logo tiñamos a un director xeral que estaba respaldando todo o proceso, lógicamente, e ao final conseguimos os famosos 50 millóns máis, que son que entonces, por tanto, o Centro Dramático o primeiro ano tuvo un presupuesto de 70 millóns, que non sei cantos euros son agora, pero eran suficientes, moitísimos. Eu quero facer tamén un fincapé, se non houbera a sensibilidade política non existiría o CDG entonces. Non digo que ahora por suposto, pero daquela. E se non houbera a sensibilidade administrativa que tivo o interventor delegado da Consellería de Educación e Cultura, que se chamaba Emilio Álvarez Rey, que logo resultou que foi secretario xeral de Patrimonio, secretario xeral de Economía, e non chegou a conselleiro porque non chegou, porque non quiso. Pero ese tipo, que era un pontevedrés da zona de Sanxenxo, de París, de Noalla, por aí, tuvo unha sensibilidade, eu cada lunes tiña que renovar a confianza con el, levaba todos os
bueno, pues as órdenes de pago, tal, se me dirás a unha tipa que estaba cosendo un vestuario, como carallo lle fago un contrato, como carallo, aí, non sei, buscábamos camiños, pero o tipo veía que nós non queríamos roubar un can. E o tipo tuvo a sensibilidade administrativa necesaria para habilitar nos pagos de pouca monta con unha caixa, para tal, bajo control riguroso todos os lunes, bueno, non hubiera sido o Centro Dramático se non hubiéramos conquistado esa parte de sensibilidad administrativa tamén. En eses meses, desde xaneiro hasta marzo, bueno, son uns meses intensísimos, é dicir, eu traballo 14 horas ao día, entendes? E, bueno, eu e o resto, e Antonio Simón e tal, porque en ese proceso inicial se fai un diseño que algunhas cousas están pesadas, outras non, un diseño de política de artes escénicas, non só teatral, que colle non só a creación do Centro Dramático, senón creación de circuitos, os festivais, a creación dunha escola, é dicir, toda unha serie de cuestións que se teñen que diseñar desde xaneiro hasta marzo, porque en marzo se presentan o Día Internacional do Teatro, que é o 27 de marzo, se presenta todo ese plan no Hostal dos Reyes Católicos. A experiencia foi irrepetible, digo irrepetible porque tampouco era unha maneira de traballar sustentable no tempo. Creouse como unha gran irmandade, entre os actores, directores e o personal que traballábamos ali, non? Eso non significa que non tuviéramos contestación e que houbera outras opinións diferentes e que houbera xente que ao mellor non estaba a favor da creación dun centro dramático naquel momento e si da distribución entre as compañías dos fondos existentes para teatro, pois vía subvención, porque efectivamente desa maneira ao mellor se chegaba a máis compañías, pero eu creo que a estruturación de un teatro público eu penso que foi fundamental. Que a oposición, que basicamente a oposición á creación do centro, porque houve varios argumentos, pero os dous argumentos fundamentales, un que iba a acabar con as compañías e outro que todos os cartos iban a ser para o Centro Dramático, había que terlos en conta. É dicir, no proceso, non? Había que vixiar para que non pasaran nin unha cousa nin a outra. Ao contrario, que en algún momento, o antes posible, se creara unha línea de subvencións, unha línea de apoio, porque non podía ser que houbera compañías mortas de fame e un Centro Dramático riquísimo, e unha diferencia brutal. Pero a demanda era rede para itinerar, pero dunha maneira sólida e importante. E a contraoferta era CDG ou nada. Nada aplicado en orzamentos. A única vía posible naquel momento de incorporar diñeiro para o teatro era a través da creación de unha estructura como CDG. Eu pertencía ás voces críticas. Eu estaba en Vigo, por tanto, reproducía o mesmo esquema de centralismo, anticentralismo que se facía a respecto de Madrid, facíase a respecto de Santiago. Dicíase que en Santiago había unha corte, unha xente que estaba aquí, e que entón, claro, que estaban facendo vida palaciega e eran os que realmente ian ocupando os lugares. Bueno, esta é unha dinámica normal. Quen está na periferia adopta ese tipo de posturas, quen está no centro adopta outras, e despois hai xente que desde a periferia sabe dialogar co centro. E eu vou confesar que eu non era, e que Artello sí. Por exemplo, no compromiso entre distintas compañías que se fixo para crear o Centro Dramático Galego, Artello estivo presente, nós non estivemos presentes. E entón, como nós non estivemos presentes, a túa inercia lévate a, nun primeiro momento, o porte. E para o porte, como non es parvo, buscas razóns. Buscas argumentos, e todo o mundo sabe buscar argumentos. Entón o noso era que se cadra o Centro Dramático esquecía pois, a programación polo miúdo nas parroquias, nos pequenos concellos, e que o que había que facer era un traballo máis pormenorizado, e que aquilo realmente pois, acababa indo cara a unha relación elitista co público. No fondo era... Eu non estou ali e entón tócame non entendelo e tócame estar contra iso. A labor foi
Vamos a ver, no meu caso, a primeira estrategia que pensei é teño que convencelas no seu terreo. Non podo facerme aquí o guai e las chamando ao meu despacho. Non, teño que ir aos locales de ensayo, aos sitios onde están, e convencelas no seu terreo. E así o fixen. Fun a Luis Xoane, que xa existía a falar con a xente da Luis Xoane, fun ao local onde ensayaban en Vigo a xente de Vigo, ao local de Artello, que tiñan unha sala, en aquel momento na sala, como se chama, Sala Carral, e ali fun a falar con eles, é dicir, fun a falar primeiro no seu espacio, non quixen facer unha maniobra de despacho. Despois, a compañía e o mundo no que eu estaba diluíuse, no seu momento, pois eu dixe, pois vou a Santiago e peto ali. Tiven a sorte de que a persoa que atendeu a miña petada na porta foi Eduardo Alonso e tratoume de maravilla. Ademais, cheguei un venres e dixo-me empeza o luns, o sea que mellor non pode ser, como axudante de dirección. Con un salario, atención, porque isto pode parecer así como trivial, neses anos que ti chegaras a túa casa e dixeras que vas a estar contratado 6 meses coa túa seguridade social, co teu salario o mes, coa túa nómina, todos esos elementos que os xitianos parecen absolutamente... Era realmente como poder decirte a ti mesmo xa de verdade e o teu entorno son un profesional. E despois descubrir que se podía compaxinar iso coas compañías, non había problema. Evidentemente, mentre estabas traballando nun espectáculo do CDG, se estabas nunha compañía, esa compañía ia ter que baixar ou actuar outros días distintos, pero que máis ou menos podías ir compaxinando. E en todo caso, grazas a iso, se cadra poderías seguir vinculado a unha compañía sendo realmente profesional. E entón creo que esas posturas negativas se foron diluindo, pero existiron e foron moi enconadas. E eu, además, digo, xa recoñezo que estaba nesas. Nós, que estaba tamén Máscara, que estábamos unha serie de xente que evidentemente éramos anti-Santiago. Nos, no ano 1986, se nos ofrece no Auditorio de Caixa Galicia facer unha coproducción co Centro Dramático. Estábamos interesados en facelo porque nós nos manexábamos en aquel momento facendo obras con 50.000, 75.000, 100.000 pesetas da época e nos estaban ofrecendo 1 millón. A nosa sorpresa foi que empezamos a preparar a nova montaxe, o novo espectáculo, e nos recibimos unha carta do director do Centro Dramático contándonos que a coproducción queda suspendida, aí pasaron 2 meses, porque tiñan que pagar as débedas ou unha montaxe de un grupo que se chamaba Itaca, dun espectáculo fantástico. Como que todo aquilo nos parecía que era unha cousa bastante rara, turbia, e non entendíamos nada do que pasaba, pois decidimos ir a facer unha, que chamaba aquel momento unha performance, un happening. Compramos botes de deterxente, compramos fregonas e cubos, pusemos un pañuelo de 4 puntas cada un con un mandilón e nos fomos a fregar un 7 de xuño, creo recordar, a Rúa do Vilar, a sede do Centro Dramático. Fregamos toda a zona diante de prensa e televisión, estuvemos ali un rato con unha música e fregamos todo porque pensábamos que nese momento pois había que facer unha limpeza a fondo do que se estaba cocendo. Na elaboración dos repartos, un dos elementos que se tiña, a partir do que o director de aquel momento os actores pedían, si se tiña en conta en esos primeiros momentos non deixar compañías coxas, é dicir, si se collían 2 actores ou 3 e a compañía tiña 5, oye, vamos a coller os 5, non vamos a deixar todo un ano a eses 2 tirados. E así fixose algunhas veces. Eu creo que estaban todos os que formaban parte desas 4 compañías. Sí, porque esa era unha das condicións, oye, si se colle xente desta compañía, esa era unha, e outra era que os directores poderan coller os actores e actrices que consideran oportunos, incluso, porque foi un debate, non, joder, es que van a coller os da súa compañía. Claro, é que, vamos a ver, isto é un proceso creativo. Eles necesitan estar arroupados pola súa xente, pola xente coa que traballan. É dicir, os directores necesitan aos seus actores. É dicir, é lógico que collan aos da súa compañía, pero que non me deixen a outra compañía que collan medio coxa, que collan a 4 e os 2 que quedan non podan ter espectáculo. Entón, que collan aos 5, non?
E así se foron conformando con bastante, buscando fórmulas a todos os dous grandes elencos. Había que facer dúas cousas. Por unha banda, crear unha dramaturxia propia, e a dramaturxia propia se basa, desde logo, en creadores propios, pero sobre todo en autores propios tamén, en autores e autoras propios, e anosar a dramaturxia universal. Es decir, formar parte, sobre todo de la dramaturxia universal europea, formar parte del ecosistema teatral europeo. Y por tanto, si en los grandes centros dramáticos de Francia, Shakespeare, Molière, Camus incluso, estaban en o centro dramático galego, tiñan que estar, ¿no? Estos eran os dous plantexamentos, ahora anosándoos, é dicir, facendo non só traducción, sino versión. Consolidar unha dramaturxia propia, traballar en canto antes para consolidala, e aí está Roberto Vidal Bolaño, e aí está o que se fixo en ese sentido, e Dorotea Bárcena, con o texto de Rosalía, en fin, e anosar. E aí estaba a primeira incursión que íbamos a facer na dramaturxia universal, porque este era o aspecto polo que estaba, era en Valle Inclán. Nos parecía elemental. Es decir, si vamos a coller unha línea de Shakespeare, de Molière, de non sei que, Valle Inclán primeiro, e incluso pode ser que Lorca, pero bueno, primeiro Valle Inclán. E nos parecía que eso tiña que ser. Aí nos atopamos con o problema de que Carlos Valle Inclán non nos deu os dereitos, aínda que nos recibiu con moito cariño e moi amablemente, e aguantounos casi unha tarde inteira na súa casa de Pontevedra, a Luis Álvarez Pousa e a min, tratando de convencelo, pero non houbo maneira. O espectáculo que se fixo foi o Boixec, que era o espectáculo que Xulio estaba traballando nese momento, estaba traballando na dramaturxia para dirixilo en Teatro da Marigaila despois da Noite das Tríbades de Olofenquist, que era o espectáculo que nese momento tiñamos en repertorio, entón íamos facer ese Boixec. Pero mesmo chegar a facer este Boixec, claro, uniunos a todos a idea de Valle en galego. De pronto iso cae. En aquel axeito de cooperativa, onde todos emitíamos opinión, pois claro, ali había xente que dicía, pois entón fagamos isto, ou fagamos aquel outro, ou Marat Sade, recordo, que era un texto que lle interesaba a Rosa Álvarez, pero claro, o director que ia dirixir ese espectáculo, porque cando cae o Valle Inclán, todos estábamos contratados, o elenco primeiro e o elenco segundo, que Xulio dixo que pase o elenco segundo, que o que ia dirixir Roberto Vidal Bolaño, que era un texto da súa creación sobre a figura de Rosalía, que pase el, porque tiñamos xa data de estrea e todo isto. E entón Roberto di, non pode ser, porque non teño o texto acabado, el ia con outros prazos. Entón, eu estou escribindo ese texto, non podo adiantar esta estrea. Entón, Xulio di, pois que pase outro director que teña en mente algo claro que facer, pero eu, Marat Sade, non podo. Tivo moitas voltas, e finalmente ese Boixec, que é un texto, como sabedes, con moitísimo reparto masculino e moi pouco femenino, foi o que sustituíu as Divinas Palabras de Valle, que ten un reparto moi equilibrado entre homes e mulleres, co cal Xulio, en compañía de Dorotea, que estivo traballando con el na dramaturxia, fixeron unha reestructuración dese Boixec para adaptar unha serie de personaxes e transformarlos en personaxes femininos para dar cancha a todo aquel elenco. O CDG se iba a estrenar con Divinas Palabras, e iba a facer Migueliño. E eu non sei por que extraña razón estaban convencidos de que se iba a facer en galego e non se podía.
E entón, sobre a marcha, eu xa tiña o texto e a adaptación na casa, sobre a marcha se decidiu, bueno, que era imposible facelo en galego e a dirección e a consellería pois decidiu que había que montar outra cousa, e o iba a dirixir Xulio Lago, e entón Xulio Lago, pois claro, foise ao Boixec, ao seu mundo normal, e Boixec era moi tremendo, claro. Pero, se houvese sido Divinas Palabras, houvese sido unha estrela totalmente distinta. E logo era un país que non estaba intelectualmente... estábamos moi perdidos todos, porque eu recordo cando se estrenou o Boixec, había plazas onde se soltaban octavillas para que a xente non fora ao teatro. Pois por non ser un texto en galego e porque era un alemán, pero digamos que a intelectualidade sentoulle mal que o CDG se estrease con texto dun alemán. Eu vin aquí neste teatro e me pareceu, bueno, eu xa coñecía o texto, non? Me parecía un texto durísimo, un texto moi duro, moi duro. Eu creo que a representación foi, a mí me gustou moitísimo, moitísimo. Morris aí estaba fora de serie. Que pasa? Que eu pensaba que era unha obra con moitas dificultades para o que se pretendía, que era captar públicos. Entón, era unha obra moi difícil, moi arriscada. Entón, oye, tes as posibilidades de facela e tes os cartos para facela e de levala adiante, pois a obra era fantástica. Pero claro, de cara ao público, unha obra difícil, non? Aquela xira do primeiro ano do Centro Dramático é que realmente pensamos que éramos ricos. E eu podo dicir os salarios. O salario de ensaios era 60.000 pesetas ao mes. E o ensaio de xira debía andar nas 90.000 ou así, pero había dietas. As dietas eran unha cosa das que non oíramos falar nunca. E pensamos que era obligatorio gastalas. Logo, cando traballei en Madrid, xa vin que consideraban a parte máis importante do salario, a dieta. De producións, nós facíamos producións propias, facíamos 2, 3 ao ano, mínimo 2. E producións de 6 meses, de 8 meses, de contrato de actores, digo, non? O sea, tú tiñas 10, 15 actores e actrices durante 6 meses contratados, eso implicaba que podías ensaiar 2 meses e facer funcións teatro, fora en plaza ou fora de xira. E normalmente o que facíamos era un mes de xira, ou sea, un mes de plaza, 3 meses de xira. 2 meses e medio, depende. E era a primeira vez que tiñamos un salario, que vou contar isto porque é moi gracioso, porque denota moito a mentalidade que tiñamos, non? Decidíramos cobrar todos igual. O sea, non había protagonista, principal, secundario, era a típica mentalidade da época, non? Non, pois cobramos todos iguais, sí, todos iguais. Nos primeiros espectáculos, nada máis. Sí, despois xa se transformou, claro. Era chulo. Cando nace o Centro Dramático, bueno, a proba, xo digo así, en cerca de 40 anos que ten, solamente houve 2 producións de marionetas. Creo que non teñen máis que falar, e creo que houve 3 coproducións de marionetas a que chegou o Rafrán e tal, non? Pero hasta ese momento solamente houve 3 coproducións e 2 producións. Con eso xa teño que dicir para que nos serviu o Centro Dramático Galego as marionetas. Eu creo que o CDG, con respecto ao teatro de bonecos, figuras e obxectos, ten mirado para outro lado. Pode ser porque non lle chegaran propostas, ojo, pode ser porque, por lo que sexa, o sea, os motivos son múltiples e variados, pero a realidade é esa, ¿no? La realidade é que nestos anos, cantos espectáculos se fixeron coproducciones, que se fixeron máis que producións, e as producións que se fixeron foron contadas e en momentos moi donde a profesión igual tivo peso como para decirles, oye, xa é hora de que fagades algo de bonecos, non? 2 cousas catalizaron profesión real. Outra cousa que un tivese a vontade de ser profesional e máis ou menos capease, máis ou menos pudese ir para diante, pero era moi precario. Foi o Centro Dramático Galego
que che daba 6 meses de contrato, despois tiñas un paro, unha prestación por desemprego, a prestación que existía na época, que era, despois iso foise rebaixando, pero era máis forte que agora, que te permitía tranquilamente traballar 6 meses, cobrar 3, e co que aforraches vivir os outros 3, máis ou menos, ir tirando despois coa tua compañía privada. Iso no que é o teatro. E despois tamén a dobraxe, que xa é unha razón exóxena, claro, non pertence ao ámbito do teatro. E hai moita xente que maldía a dobraxe, e maldiciuse moito na súa época, e o CDG tamén, en certo modo, de que, bueno, que impedía que as compañías puidesen ter uns elencos estabilizados, e eu sempre digo, se non chega a ser por esas dúas cousas, dobraxe, máis, sobre todo o CDG, porque pertence realmente ao ámbito do teatro e dobraxe, pois o máis seguro, home, non o sabemos, porque nunca sabemos que sería se non fose o que foi, pero eu intuo que a profesión aquí non se podería estabilizar. Todo, eu me consideraba profesional, cobraba uns cartos en Artello, pero xa non é que te consideres profesional, é que calquera profesional empeza a selo cando empeza a traballar con xente coa que non se criou e empezou. Porque nas compañías facíamos un pouco de todo, quero dicir que podes estar na mesma compañía sempre, pero non deixas de participar da escenografía, del non sei que, de tal, da distribución, e aí por primeira vez o director era director, o actor era actor, e non había nada máis. E é unha experiencia importantísima. Entonces, digamos que, aínda que podamos pensar que económicamente é o que che deu a estabilidade profesional, pero a nivel mental tamén. A profesión do teatro naceu co Centro Dramático. Non digo que o teatro, digo a profesionalización institucional do teatro foi un obxectivo prioritario. Festivais, non? Especializamos os festivais, porque aquilo era, parecía que estaban competindo uns cos outros, non? É dicir, o de Cariño convertímolo en galego-portugués, no teatro galego-portugués, o de que sigue existindo o Cómico Festivo de Cangas, non? Sí. Cómico Festivo foi cando lle demos nos negociamos con eles, non? Oye, hai que especializarse, non? E o Festival Internacional de Ribadavia, non? Que era por primeira vez de carácter internacional, con Rubén García, por certo, que hai que deixarlo tamén aí sobre a mesa, porque é outro nome o que hai que agradecer moitas cousas, non? Xa nos anos 82, 83, 84, 83 creo que foi, se creou Xiria, que era unha asociación cultural que enchía un baleiro cultural que había na vila, e a través de Xiria pois pensamos en crear unha mostra de teatro en Cangas, non? Dentro de toda a actividade cultural que facíamos, crear unha mostra de teatro. Entón nos entrevistamos con Álvarez Pousa e Antón Louro, que daquela era o director xeral de Cultura, Álvarez Pousa, digo. Nos recibiron moi ben, lle falamos do noso proxecto, bueno, aparte tamén lle pedíamos diñeiro para organizar actividades culturais, non? E eles nos propuxeron organizar un festival, sí, pero internacional, porque eles estaban naquel momento organizando un pouco o mapa de festivais en Galicia, non? Entón, o único que nos pediron foi darlle un carácter. E Maruxa Barrio, que acaba de desaparecer non hai moito tempo, e a muller de Enrique Rindei, propuxo darlle o carácter cómico festivo á Mostra de Cangas, atendendo un pouco o carácter da xente de Cangas. É xente moi viva, moi alegre, e o Entroido en Cangas era realmente, había intervencións para teatrais impresionantes. Eu creo que a determinados políticos Luis Álvarez Pousa molestáballe profundamente. De feito,
vou ler comentarios deste tipo de personaxes que saíron na prensa nos días despois. Ricardo de la Cierva di: una incrustación indeseable de extrema izquierda, referíndose a Luis Álvarez Pousa. E Augusto Asía, de sobra coñecido tamén, chamoulle infiltrado pro-chino. Este era o ambiente político que existía naquela época. Hombre, dimitiu porque houve moita presión dentro do grupo político que gobernaba, porque, bueno, estábase, según esa teoría, sesgándose moi á esquerda e moi nacionalista, así de claro. Entonces, que non recoñeza a labor de Luis Álvarez Pousa, sendo de esquerdas ou de dereitas ou nacionalista ou que sea, entonces é un idiota. Simplemente un idiota. Un tipo que fixo un traballo que gracias a él estamos aquí. Despois está Eduardo, sí, pero se non está él, e non está encima o político que dixen o vicepresidente Barreiro, non se hubiera dado. É un cúmulo de moitas pequenas cousas, e a cada quen hai que agradecerlle e hai que recoñecerlle o seu. E unha peza fundamental foi Luis Álvarez Pousa, que hubiera tido a mellor un recorrido maior se hubiera aceptado determinados plantexamentos, que logo a mellor non era cómodo vivir con eles, porque el cando dimite, porque empeza a ter un espazo que lle resulta incómodo. E alá fomos a Portugal, todos, a dimisión, menos mal que nos queda Portugal, alá fomos. Recordo que Fraga nos seus diarios que se publicaron, que publicou, ¿no?, decía solventado el problema de Luis Álvarez Pousa, ¿no? É a única frase que aparece solventado el problema de Álvarez Pousa. E dimitiu comigo a maior parte do equipo, ¿no? Pero era evidente que nos sabíamos que necesitábamos unha asociación. Nun primeiro momento era unha asociación máis integral, onde se entendía que todo aquel que tivese que ver co fenómeno teatral tería que estar representado, por iso se chamaba como se chamaba, non? De actores, directores e técnicos de escena. Nun primeiro momento era unha asociación cultural porque era a maneira máis rápida de oficializar aquel ente, e porque en grande medida aínda a nosa mentalidade era esa. Sí que facíamos moito fincapé no ámbito laboral, pero aínda non había suficiente campo onde ese ámbito laboral se pudese manifestar, co cal a nosa preocupación tiña moitísimo que ver coa formación, tiña moitísimo que ver coas propias condicións das compañías, porque aínda non existía a asociación de compañías, por tanto, moitos aspectos que hoxe en día defende unha asociación de compañías, daquela que non defendía era a asociación de actores, directores e técnicos de escena. Despois, cando naceu a de compañías, comezouse a deslindar, e na medida en que se foi asentando a profesión, empezou a ter máis forza no día a día da asociación o aspecto laboral, por riba de ningún outro. Na medida en que o audiovisual empezou a asentarse e a ser unha realidade do día a día, tamén se empezou a asentar e finalmente chegouse á conclusión de que aquilo tiña que transformarse nun sindicato, pero creo que foi un camiño lóxico que tivo os seus tempos e que certamente era ese río que ti sabías que tiña que ir cara aí. E a Asociación de Actores aí enfróntase ao primeiro conflicto interno da profesión, que foi aquela historia de que Vidal Bolaño fora vetado polo teatro público, quer dizer, fora vetado polas altas institucións, e entón o teatro público non o contrataba, e iso levarase a unha asamblea da cousa recén fundada. Non sei se
papá fai unhas declaracións nunha roda de prensa na xira de Agasallo, non? Sí. Fai unhas declaracións criticando a clase política galega ou algo así, non? E entón, el xa iba a estar no elenco de Follas Novas, que era o seguinte espectáculo, que era un proxecto de Dorotea, e iba a dirixir Dorotea, non? E que era unha obra que iba a falar da figura de Rosé de Castro outra vez, non? Entón, Vidal Bolaño iba a traballar como actor en Follas Novas, non? E un pouco como foi ese momento, de como vos entrades que non... Desde a Consellería díxose que non. O que quixeron foi taparlle a boca. Entonces, vetaron de tal xeito que iba a traballar en Follas Novas e este señor deixou de traballar Portomeñe, creo que era daquela o de Cultura, non me acordo se era Portomeñe. O conselleiro, sí. O conselleiro, pois dixo que deso nada, que non traballaba aí. E entón convocades unha reunión para ver se... Convocamos unha reunión para ver se a profesión, o sea, para falar entre nós e dicir, mira, aquí acaba de pasar isto, non todo o mundo estaba enterado de todas as cousas, entón, a única persona que recordo que seguramente habería algunha máis, que dixo que era unha bestialidade o que se estaba plantexando de vetar, foi Mabel Rivera. E papá, cando fai Capri de Dieu, poñéndolos a parir. Esta sorte de antollo de deuses que agora remata vai adicada a vos, coa esperanza de que dunha vez por todas saibades que nin a forza duns, nin a debilidade dos outros puido impedir hoxe, nin poderá impedir nunca que estes actores, aínda que de talento dubidoso e de oficio incerto, se vexan privados de exercer o irrenunciable dereito a facelo payaso onde, cando e como lles pete. Porque saberédelo, fronte aos abusos de poder que exercedes, as privacións de liberdade que impoñedes, a miseria que adobiades, a papiña para nenos de peito volta teatro popular que propoñedes, a conformidade institucionalizada da que presumides, o medo que entre todos metedes, aínda hai quen sente a necesidade de se querer libre e de pelexar por iso e mantén fachenda máis que dabondo para vos dicir aquilo que din que dixo valle a un libreiro. Tengo sobre usted la ventaja de que aún me puedo morir de hambre. Todo isto comento volo eu, porque eles, claro, onde vai xa que morreron diso. Había o circuito das caixas de aforros. Había dous circuitos fundamentais, non? O circuito da Caixa de Aforros de Galicia e o circuito da Caixa de Aforros de Vigo. E, ademais, ofrecían bastante traballo daquela, non? Prácticamente o traballo profesional ia aí, pero a nivel institucional non podía haber nada ata que non se creou a autonomía, lóxicamente. A partir de aí había que construílo todo. E a herdanza que deixara Quintanilla pois era 4 prazas, Marín, Ferrol, Lugo, creo, e había outra máis, non me lembro, eran 4 lugares. Entón, claro, había que intentar implementar un circuito a maiores para poder distribuir a cantidade, porque además había bastantes compañías xa daquela. Foi pouco a pouco medrando, algúns concellos consolidáronse desde o principio e manteñen programación desde aquela. Eu penso que nese aspecto hai un logro. Claro, temos que falar tamén nesta dificultade de outro factor engadido, que era o que hoxe chamamos xestor, programador de actividades culturais nos concellos. Daquela non existía, prácticamente. Nin existía siquera
a animación sociocultural que empezou un pouquiño no 84, 85 a rexurdir. A Xunta, que era a época de Paco Oti, a Xunta con Bonifacio Barreiros e Antón Louro, que era o subdirector, vale. Eles decidiron subvencionar os concellos para que estes contrataran animadores, éramos animadores culturais. Dicir que isto é no 88, no 85 xa empezaron a haber animadores culturais nos concellos. E, bueno, pois aquilo axudou en certa medida a conformar unha nova voz na relación de postos de traballo dos concellos, e era a necesidade de creación dun posto de traballo de animador sociocultural, que era como se chamaban daquela. O sea, foi unha idea moi curiosa e foi unha idea que a veces non se conta na historia do teatro, pero, joder, eso marcou un antes e un despois. Chegou un momento que non nos daban... Bueno, hai moitas batallas, cando eu iba con Eduardo e con Antonio a pedir cartos ao Ministerio, pero esa batalla xa estaba a Consellería aquí, e eu non sei se nos deran 100.000 pesetas para todo o teatro profesional. Entón, claro, había coordinadoras, había estruturas onde nos reuníamos, e entón veña comunicados e non sei que, e posturas e tal. E os de Artello ocurriusenos, joder, por que non montamos un espectáculo todos xuntos con estes cartos como se foran poñéndoos a parir e gastándonos todo aquí no espectáculo, e gamberro, e non sei que. E entón, joder, bueno, sería unha gran idea protestar desde o escenario e tal. E entón foi collendo forma e non había ningún sitio como para ensayar. Entón se lle foi dicindo a Roberto, nos encargamos de todo, Roberto, Eduardo, bueno, toda a xente que quixo participar a nivel individual. E escribimos o guión en Artello, que era cos cartos que nos dá a Consellería, vamos a facer unha cena onde se gasten todos eses cartos, con marisco, con viño de verdade, con restaurantes contratados, e onde se lle vai a sortear a parte do público que participe nesa cena encima do escenario, que vai ser unha autocrítica total hacia o que está ocurrindo, e onde o resto da profesión entren polo patio de butacas e fagan o espectáculo, tanto para os espectadores como para os seus propios compañeros que están ceando. E foi así, ensayámoslo creo que como 2 fines de semana en Vigo, encheuse o García Barbón pagando entrada ata arriba, con globos, acabou bebendo champán todo Dios, e recordo que ademais o espectáculo era moi bonito, porque o presidente da Asociación de Actores era Gonzalo Uriarte, entón nos facíamos todo o espectáculo, camareiros, o sea, se trouxe un restaurante, cenaron de puta madre, eran como 20, máis viño, máis, bueno, a de Dios. E o espectáculo remataba que se levantaba Gonzalo Uriarte, se levantaba da mesa, e había como periodistas falsos, porque era como Hollywood, en pequeno isto. Entón se levantaba Eduardo e testificaba que os cartos da Consellería de Cultura entregados para o teatro galego consecuentemente se gastaban nunha mariscada que non daban pa máis. E aí remataba o espectáculo. Tiña un lema moi bonito, que, joder, ese espectáculo é unha pena que non sei se alguén o ten grabado. Presentaban Manqui e Mabel, eu recordo todo o público coreando, porque o leitmotiv era como musical e era o tema ese de mira, ves en subvención, e todo Dios participaba, Manqui actuou cunha pitón tremenda, porque iba a facer un espectáculo e que iba a facer Concilio de Amor, dirixido por Suso Medal, onde eu facía Dios e el o Diaño,
e se trouxe unha pitón e a tiñamos escondida, e, bueno, foi mucha que levaba ao teatro pensou que xa a iban a botar daqui, pero non. O tío que levaba isto, como se chamaba, o da caixa, o de sempre? Cando o chamou o día seguinte, non te preocupes, mucha, sé todo lo que pasou, non te preocupes, non pasa nada. E realmente tardaron uns meses en dar unha pasta importante. Pois é así, temos unha gran arma, pero que non estamos dispostos a utilizala a veces. De todas maneiras, digamos, para sacar así unha conclusión a partir do que sucedeu, non? Do que sabemos desde hoxe que sucedeu, eu creo que hai dúas cuestións que quedaron, digamos, meridianamente claras ao longo destes anos, non? En relación con o acerto de poñer en marcha un centro dramático da maneira en que o puxemos, non? En primeiro lugar, que se incentivou a profesionalización, que agora mesmo hai un sector super profesionalizado. É certo que sufrindo as eivas que aínda siga habendo desde o punto de vista do que entendemos por democratización cultural, non? De acceso á cultura, etc., que hai no país, e conseguintemente, sobre todo, de acceso ao teatro, non? Porque, digamos, non houbo suficiente sensibilidade nas institucións locais, etc., que deberían, digamos, xogar ese papel, pero en todo caso é certo que houbo, digamos, o Centro Dramático potenciou a profesionalidade, non? En segundo lugar, que o Centro Dramático, lonxe do que algúns temían, o que ocorreu foi todo o contrario, e é que en vez de sustituir, digamos, o tecido teatral privado, non? De compañías privadas, etc., o que fixo foi multiplicalas, non? E, por tanto, neste sentido, eu creo que cumpliu, digamos, eficazmente, digamos, o papel que, desde un punto de vista, digamos, democrático, desde o punto de vista de conciencia cívica, de conciencia cultural, etc., se tiña que demandar un centro dramático, que logo outro tipo de certo en distintas etapas. O Centro Dramático pasou por etapas moi distintas, algunhas ademais con peligro de desaparición. É certo que non houbo excesivas responsabilidades ou polo menos excesiva sensibilidade co Centro Dramático en determinadas etapas políticas, que pasou ademais por mans moi diferentes, moi que, bueno, digamos, non coincidentes nesa idea, digamos, fundacional, non? Que deu vida ao Centro Dramático e que eso fixo poñelo en peligro e, conseguintemente, poñer en peligro pois a vida, seguramente, de moitos profesionais e moitas profesionais, non? Pero, en realidade, eses dous obxectivos están cumplidos e, polo tanto, digamos, que nese sentido non hai que apoñer ao Centro Dramático ningunha pega que non sexa as que lle podes poñer ás distintas etapas posteriores.